Ok. Boa tarde a todas e a todos. Iniciamos aqui a apresentação de 7 dias com Elisa, do Óscar Senra Gomes. Eu vou já passar a palavra, neste caso, à Raquel. Queria só indicar o seguinte: neste livro hoje temos 5% de desconto, caso comprem este livro, 5% de desconto no resto da coleção através de editor. Desfrutem deste serão e eu passo a palavra à Raquel. Hola, boa tarde. Estou aquí de anfitrioa do Óscar, unha cosa así, se pode dicer, acompañando no primeiro lanzamento, non é o primeiro, na primeira presentación de... O primeiro, sí, é a primeira vez que conseguimos facela, sí. Sí, e ben, para min é realmente unha alegría enorme poder facer esta presentación con Óscar. Íamos facelo en presencia, o seja, en directo, con cara e con contacto máis corporal lá en Santiago de Compostela en outubro, o seja, xa fai un bon tempiño, mas estas condicións pois nas que vivimos non o permitiron, mas permitiron que agora, mesmo estando en dúas cidades diferentes, podamos estar aquí compartindo este momento. Entón, iso, primeiro é que estou super contenta, Óscar, de que me teñas convidado para este evento. E estou tamén moi contenta e quería lembrar aquí ao público a maneira en que eu soube de ti como escritor, non? Óscar e eu somos amigos de longa data. Eu teño non só un forte cariño, senón unha forte admiración por Óscar, porque sempre, non só porque coincidamos en moitos postulados, senón porque me axudou moitas veces a ver moitas cousas en conversas longas, demoradas, acompañadas moitas veces da súa boa cervexa ou viño, non? E aprendín moito nas conversas, non? Entón, cando soube que publicou o primeiro libro, pois foi unha felicidade moito maior, e foi moito maior porque soube que publicou o primeiro libro despois de acabar de ler o primeiro libro, porque, para quen non saiba, a primeira obra de Óscar non foi publicada co seu nome, non baixo o seu nome, senón baixo un pseudónimo de Dixie Fredberg, e aínda que eu podía ter chegado a información de que o autor era Óscar, realmente non quise indagar moito e cheguei a ese libro moi por acaso porque mo recomendou unha amiga común, non tería lido o libro se non mo tivesen recomendado previamente, e lino con un prazer tan grande que cando acabei o libro e meses despois souben que o autor era Óscar, pois a alegría intensificouse moito, non? Porque foi unha sorpresa super agradável saber que por fin se animara a publicar e, ademais de animarse a publicar, que o fixera con unha primeira obra tan interesante e, para min, tan novidosa, non? E tan original. Entón, despois desa primeira alegría, pois xa todas as que viñeron despois van aumentando o lote, non? E a segunda foi esta, que espero que non sexa a última. Mostro, porque, aínda que xa saiu por aí a imaxen, creo que é un libro super bonito tamén como obxecto, aparte do conteúdo en sí, da historia en sí, e tamén o mostro para reclamarlle a Óscar, xa que teño aquí dentro, que temos que converter ese pósit nun autografado real, non? Entón, vamos a presentar este que é o segundo romance de Óscar e que ten unha certa vinculación con ese primeiro, non? 7 días con Elisa, como o seu propio título indica, vai nos levar pola vida desa Elisa, que é a mai do protagonista do romance anterior, durante 7 días nunha aldeiña do Salnés, non? Entón, neses 7 días acontecen unha serie de eventos moi misteriosos na aldea, e Elisa e a súa veciña e amiga Amalia deciden que deben investigar que é o que está sucedendo con eses eventos misteriosos. Esta forma de presentar o libro parece que nos leva claramente, non, a idea de que o romance é un romance policial, detectivesco, non? En que unha serie de personaxes teñen que desvendar un misterio.
Pero eu quería comezar xa así a lanzar preguntas para Óscar, porque eu creo que tanto o primeiro romance como o segundo, que son como etiquetados dentro do que é o romance policial, eu síntome pouco conforme, non, con esa etiqueta, e claro, eu non son ninguén para sentirme conforme ou non sentirme conforme, entón por iso vou preguntar ao autor, non? Se realmente cree que esa etiqueta de romance policial pois está ben acaída nas dúas historias, ou se eu apostaría se non é romance policial, mas tamén é moitas outras cousas, non? Entón, nesas outras cosas, por exemplo, eu vería, pois, un realismo, non sei se realismo social, pero un realismo contemporáneo, vamos chamalo así, no que se reflite moi claramente unha sociedade moi próxima a nós, non? Nos dous, aínda que os contextos sexan completamente diferentes. E tamén case unha saga familiar, que eso no primeiro non se vía tan claramente, pero agora, ao lelos os dous en conxunto, parece que podería sair dai unha saga familiar. Non? Entón, como pensamos en elaborar esta presentación así en forma de diálogo, vou lanzar esta primeira pregunta sobre as etiquetas, non? De romance policial e tamén sobre se a hora de construir os dous relatos non pensaste conscientemente no xogo de identidades que o protagonista de Dixie en Wonderland ten, non? E na relación que ese xogo de identidades pode ter o teu estatuto de escritor, co que tamén xogaste, non? Porque no primeiro libro asinas como Dixie Fredberg. E se che parece, despois seguimos conversando. Vale. Moito obrigado, Raquel, pola presentación. Xa non sei por onde comezar. Pero antes de máis, quería agradecer a Través Editora a publicación do libro e a ti que esteas aquí dando a cara por min, tan riquiña, moitas grazas. Dixie Fredberg. Quen é Dixie Fredberg? Dixie Fredberg naceu nunha obra non publicada, que non sei se será publicada nunca, que se chamaba Primeiro Café, que escribimos a miña irmá máis eu, a 4 mans, e un día estaba escribindo esa obra e nun capítulo apareceu da nada Dixie. É como se fose unha revelación. Eu non estaba buscando esa personaxe, apareceu esa personaxe pola porta do Morgan, que é un bar de Santiago, e de repente me escribindo sobre Dixie e seu amigo Pixie. E de repente Dixie empezou a tomar unha relevancia moi grande. Empezou a ser eu. E realmente descubrín que Dixie era como a parte de min máis atrevida, esa que non quere dar a cara, esa que pasa tanta vergoña falando en público como agora mesmo, que me estou costando muitísimo, pero estou non facendo, grazas a Raquel. E dicía, Dixie é ese que é botado para adiante. Eu sou unha persoa que só quere escrever. Agora encontrei o gosto a publicar tamén. Pero o de dar a cara sí que é algo que é bastante difícil para min. Entón, a primeira obra, que é esta, ten esta capa. O autor da capa é Miguel Durán, que é o mesmo autor da capa de 7 días con Elisa. Un lilaino de Sanxenxo como a min. Decidín asinalo como Dixie por pudor. En parte por pudor e en parte porque é o protagonista da obra e cando estaba escribindo é como se estivese escribindo esa parte de min que é Dixie. Esa que se manifestou nesa obra non publicada que era o Primeiro Café e, bueno, deixeino facer, deixeime levar, perdín o pudor ao escrever, non o perdín ao falar en público, perdín a hora de escrever, sentíame agarrotado na posibilidade de pensar en publicar esa obra, envío ya a través e me dan a sorpresa de que acepto publicala, bueno, alucinei e dixen, genial, aceptaron publicala baixo pseudónimo, xa me avisara o meu primeiro editor, Xosé Antón, outro de Sanxenxo como a min, vas te arrepentir de poñer ese nome, vas... No futuro, cando publiques máis, xa vas ver, non me arrepinto, é xustiza poética, tiña que asinar Dixie Fredberg e baixo ese nome non me agochei, é unha parte de mí.
E Dixie, protagonista estaba o Dixie en Wonderland e abre unha saga familiar, eso está claro. E fala da nai en Dixie en Wonderland. A nai que é protagonista de 7 días con Elisa, sí que menciona moi de leve. E hai elementos que aparecen en Dixie que se recuperan en 7 días, pero bueno, eso pode estar no máis tempo. Unha gran mala. Claro, e non sei se... Eu me perdí Non, todas as etiquetas. non te perdiche, respondiche perfecto, pero faltou a parte de si o... A idea de categorizar as dous romances como romance policial, pois... Pois. Resulta satisfactorio ou... Non, porque eu non escollín. Primeiro, non teño un discurso, un relato sobre o que eu escribo. Non teño unha idea preconcibida do que quero dicir co que escrevo. Teño unha historia. E esa historia se me vai revelando. Teño un esqueleto da historia antes de empezar e despois esa historia se vai como revelando. Vaise desenrolando. E aí é onde aparecen as cousas que eu quero dicir. Non previamente. Entón, ás veces me sorprendo a min dicindo cousas que non sabía que quería dicir. Non sabía que ia haber, desculpade o spoiler, unha persoa falecendo aquí. Non sabía que ia haber violencia de xénero. Pero é algo que está aí e de alguma forma me saiu. Como me saiu a relación dun dos protagonistas cos obxectos, foi saindo. Entón, romance policial para mí non era. Transformouse un pouco romance policial porque eu adoro romances policiais. Tamén adoro a literatura fantástica e outros estilos, pero non buscaba iso. Eu buscaba, se hai unha etiqueta que eu encontro adaptada a min, é aventuras. Non soa moi ben, Non soa moi ben, é unha palabra un pouco... Non sei, unha etiqueta difícil, pero sí, vexo máis de aventuras que de romance policial. Sí, é que eu decía sobre todo porque efectivamente está claro, non, cando les as obras que ten os vimes do relato policial no sentido de pois ir entregando a historia aos pouquiños, ter ese misterio sempre presente para ir desvelando pouquiño a pouco, que haxa unha especie de investigación, non? E eu sei que tú és un leitor de romance policial, non? Entón, obviamente, se nota esa cuestión máis, digamos, de estructura narrativa, non? O que pasa que a mí pasábame coa etiqueta, pois iso que acabas de decir, non? Que me parece que me fica como curto, porque o misterio que se desvela, de alguna maneira, é bastante... Vamos chamar, non sei se paralelo para min, as historias que son máis interesantes nos dous libros, que son as relacións persoais entre as personaxes, é dicir, as personaxes relacionándose co mundo e consigo mesmas. E unhas personaxes, que aquí vou entrar na segunda pregunta, e aquí vou tamén por a parte de escritora que hai en min, non? Porque unha das cousas que a mí máis me fascina como leitora, como escritora e todo, é a construción das personaxes, non? E fascinaron as túas personaxes, non? Estaba vendo agora que hai persoas aquí comentando e esquecí, perdoade, paréntese, esquecimos de comentar antes que podedes preguntar cousas, facer comentarios que despois intentaremos responder nalgún momento. Hola Brasil, hola Italia. Hola, Alicia de Chico. Pois encantarános responder as preguntas que nos fagades. Entón, bueno, Óscar responderá, eu só lle pasaré a palabra. Quería iso, falar un pouco das personaxes, non? Porque me fascinaron as personaxes que tú deseñaste, escreveste, e entón acabas de facer un comentario que me parece moi interesante, acabas de dizer que Dixie foi unha revelación, non? E que a partir de aí foi como se as romances se construísen a partir de Dixie. Non? Dixie é unha personaxe completamente fascinante, unha personaxe, esa cosa que digamos que ten de non ter pudor e o xogo que transmite coa súa propia identidade, non? A forza desa personaxe, a colocazón no mundo, non? Parece unha personaxe fascinante. E, claro, a través del, todos os que se relacionan con ela, Mai, que é Elisa, que é a protagonista deste segundo romance, e tamén moi
palpável. É dicir, tú acompañas a Elisa e eu imagínome con unha conversa con Elisa, eu podería ter unha conversa con Elisa, podería estar ali filosofando coas galiñas ou con ela ou demais. Son personaxes pouco previsíveis, son personaxes moi complexos, non? Que, ademais, en pontos vitais, que eu non sei se iso está programado de antes ou ben un pouco con esta, como esa deixarse levar polo que che pidan, non? Porque están colocados en momentos de crises existenciais, non? De momentos de mudanza de vida, non? Entón, quería comentarche, non? Ou preguntarche o que nos comentases, se esa construción das personaxes ten unha certa planificación nese sentido, non? Por exemplo, un momento de crise existencial pode ser interesante para contar tal cousa, ou, como dixeche antes, pois as personaxes impóñense ao autor. As personaxes impóñense claramente a min e non preconcebín as crises. Sabía que algo pasaba entre Dixie e a súa nai, e sabía porque a mención que fai Dixie en Wonderland sobre a familia negativa, pero depois revelase que ten unha relación boa con Elisa, pero que hai algo no fondo familiar, aí na historia familiar, que era disruptivo. Algo que estaba molestándolle na forma. E eso foi o que Elisa me foi contando. Despois a Amalia, a súa veciña, e que se converte na súa mellor amiga, realmente... Eu creo que as pobres que eran as miñas más e empezaron a aparecer problemas. Igual hasta ese momento esas señoras vivían moi tranquilas e apareceron os problemas unha vez que empecé a escrever sobre elas. Pero non tiña unha planificación inicial sobre iso. E despois está claro que nas crises persoais, as crises persoais son moito máis interesantes que a monotonía do día a día, máis creativas tamén, onde se ve un pouco as fendas da personalidade das persoas, onde vamos chegar un pouco máis fondo tamén, onde nos mostramos máis. E, claro, aí están as miñas propias fendas. Ti como escritora, supoño que será similar, non sei. E non definín a forma de ser delas, foiseme revelando. Está claro que ás veces caricaturizo e recoñezo un pouco os malos, os perversos, os negativos, sí que os caracterizo un pouco. O marido da Amalia, non? Ese cazador un pouco alcoholizado e abusador, que poña dúbidas sobre si, que o marido da Amalia, que xa está falecido no inicio, non estou descubrindo nada novo, a que non leva a novela, tamén semento como a dúbida. Pero como él non está vivo non podo falar dele. Pero sí que recoñezo que ás veces fago trazo gordo coas personaxes negativas e sí que intento afinar máis coas personaxes coas que empatizo máis. Anda que intento manter unha distancia para que se revelen un pouco como elas mesmas e non como eu quero que sexan sempre. Para mí é difícil ás veces escrever como Amalia, por exemplo. É unha personaxe moi allea a mí, moi allea. E para min a escrita é un gran exercicio de empatía neste caso. Gran exercicio de empatía con dúas mulleres maiores. Eu son un home de 40 e pico anos, que teño unha vida moi diferente a súa, e é un exercicio que a mí me interesa moitísimo, que é de buscar a diferenza e a igualdade nas personaxes. É un exercicio constante, unha investigación constante, un deixarse levar, intentar allearme de min mesmo e porme na súa pel, o cal é moi difícil. E por eso ás veces me custa escrever. Agora estes meses estou escrevendo moi pouco, porque me está custando, o novo que estou facendo me está custando moito, precisamente por ese punto de estou demasiado metido en mí, non son capaz de hallarme tanto. Non sei se conseguí, pero bueno, creo que con Elisa e Amalia creo que fun bastante fiel ao que elas me chivaron que eran. A ver. Eu creo que conseguiche moitísimo e, de feito, eu teño a sensación, non? Lendo 7 días con Elisa tamén, Dixie, teño que decir que Dixie o teño un pouco máis esquecido na memoria, porque, como che decía antes de que isto comezase a sair ao ar, emprestei o libro e moitas veces, ademais, o que xa é un bo sinal, non? Ainda que para a través non fose tan bon, pero, en fin, tamén está ben que se empreste, non? E ainda non o teño de volta, entón non pude revisar para lembrar, non?
Pero a mí o que me sae cando leo as túas personaxes é que teño a sensación de que tes un compromiso ético coas personaxes. Non digo coas persoas en sí, que supoño que eso terá máis da tua vida, non? E ten moito a ver con eso que acabas de decir, de que efectivamente é un exercicio moi difícil porque ao final tú vas a estar en todas as personaxes, pero tamén tes que non estar, non? Tes que ter a suficiente distancia como para poder crear unha personaxe que non ten nada a ver contigo, que non sabes como pode pensar ou como reaxe en determinado momento, non? Entón, nese sentido, quería che comentar que tamén non sei se é consciente ou non, pero unha das cousas que a min me resulta máis chamativo, tal vez, non? Na túa construción das personaxes é como as túas personaxes interaxen entre sí e cos obxectos e cos animais. Hai como moito pormenor na maneira en que se moven, en que están nos lugares, en que agarran cousas. Entón, non sei se iso é consciente ou... Non era consciente ata que dixeches, pero é certo, totalmente certo. Si nós estamos nos obxectos, non? Os obxectos non son... Moitas veces non son nada sen nós, sen o que nos poñemos neles. Mira, esta radio aparece en Dixie in Wonderland. Mingos era do seu avó, que ya deu antes de falecer. Mingos destripa, desfaina pedazo a pedazo. Despois non é capaz de volver a montala. Pero estaba facendo un exercicio de interacción co obxecto que para ele era moi importante, porque no fondo se estaba comunicando con outra persoa que tivo ese obxecto na man. Perdón, que ahora me desviei, non estaba previsto, pero acabo de ver aí a radio. Entón, versico, en 7 días con Elisa, está claro que a soidade ás veces nos aboca a ter unha relación especial cos obxectos. E Elisa sí que vive nunha fase de soidade moi dura despois de ficar viúva, despois dunha cousa que non podo desvelar do libro, para que a xente vea, unha separación. Sí que vive moi intensamente a súa relación cos obxectos. Filosófaos moito, é como que pon neles moitas cousas dela. Sacas fora para conversar con elas tamén. E ás veces, cando che falta unha cousa, por exemplo, se pode dicilo, porque está ao principio do libro, garda nunha gaveta os obxectos do seu marido, que faleceu, os poucos que gardou, a carteira, un caderno, unha caneta. E cada ano, polo aniversario do falecemento del, vai unha sobreira e ao pé da sobreira enterra un dos obxectos. Cada ano escolle un dos obxectos e os vai enterrando. Entón, como que se vai, non se desprende da memoria do marido, pero sí que se desprende de algo. Non sei moi ben de que, pero cando leades a obra, pois igual vos transpira algo. E é que, como cando nos falta un obxecto, tamén é como se algo, polo menos en min, que se desordena algo. É algo, cando eu poño algo nun obxecto e ese obxecto fago desaparecer, obrígame a unha reestructuración ou a recolocarme de alguna forma. Pero creo que me estou perdendo agora mesmo. Pero, sí, non me fixara tanto na relación dos obxectos, pero é certo, sí, teño moito e poño moito... Eso cousa miña e as persoas. Sí, non, e está reflectido, creo que, dunha maneira moi intelixente no sentido de que serve para algo, quer dizer, non creo eu que na historia esa forma en que, pois eso que acabas de contar, non, de Elisa, non, de que Elisa se relaciona pois cos obxectos do marido morto ou moitos outros que despois van aparecendo, non, é unha forma intelixente de contar, porque realmente están dicendo cousas dela e cousas da historia, cousas que van ser importantes para a historia. Entón, a mí simplemente foi unha cosa que me chamou a atención porque pensei que ten moito a ver tamén con esa técnica narrativa da historia policial, non? Que ten que ser observar moito por menor, non? Esa cosa de se estás investigando algo, bueno, no caso de Elisa e Amalia é moi evidente porque elas teñen que investigar a desaparición dunha virxe, non? E entón teñen que observar moito e con moito detalle interpretar os pequenos detalles que ven para conseguir como se di, descubrir, non, ese misterio. Estaba lendo aquí o comentario de Alicia, que efectivamente concordo con ela. Non sei se na Estela de Saramago e Benedetti que te poñen aí
unha gran Sí, altura. demasiado alto, podo caer moi rápido, pero obrigado Alicia. Da literatura da utopía. Sí, ás veces parece un pouco utópica a relación que manteñen entre elas, non? Pero, bueno, estou un pouco farto das relacións negativas e da negatividade de moitas obras. Tamén me gusta ás veces ter algo positivo e aprender a construir relacións. E ao falar da relación entre Elisa e Amalia, tamén eu estou aprendendo a construir unha relación doutro xeito. Partindo do respeito, falas ti tamén do respeito, non? E neste caso do respeito entre elas e do meu respeito por elas. E é unha aprendizaxe. Sí, e eu creo que iso que comentas non é unha aprendizaxe de autor a respeito da obra, porque non sei se te pasa, isto non ten moito a ver co teu libro, desculpa que me desvíe un pouco, mas, en fin, falamos da escritura como tal, non? Sí, que ás veces, cando escreves, tes moito, como se di, hai moito perigo, hai risco, non? De que a túa ideoloxía, todo o que tú queres transmitir se impoña ao que a historia, a narrativa exixe, non? Porque iso que tú dices, non, foi unha revelación, foime levando, non? Foi por onde me levou. Eu creo que ten a ver con iso, con que, a final, tes que deixarte levar e non facer, non, pero eu quería que saíse de outra maneira e ten que sair de outra maneira. Non. Se non sai de outra maneira é porque non saiu, porque non podía sair, porque non era o que correspondía coa historia, non? Entón, en fin, é un desvío así, desculpa, mas... Non, concordo totalmente, sí. E despois vai eso que comenta Alicia, non? Da literatura da utopía, e eso que acabas de comentar, non? Non sei se queres aprofundar máis ou non, pero sí que é verdade que contando historias moi duras, porque as dúas historias teñen partes moi duras, tanto do contexto social, porque estamos falando, por exemplo, no caso do Porto, nunha cidade xa moi desfigurada por un turismo moi agresivo, non? E que moi pouco ameno cos habitantes dali, como no caso de 7 días con Elisa, onde temos desde violencia de xénero, persoas vivindo en soidade por diferentes circunstancias, migración africana ilegal, non? En condicións bastante precarias tamén, é dicir, son historias realmente que non son positivas. E, no entanto, consegues ler a obra con un sorriso, con unha certa tenrura. Eu creo que tal vez ten a ver con iso último que acabas de dicer de querer facer historias non sempre focadas no tráxico, non? Sí, pode ser. Eu estou intentando buscar os ángulos que me leven non a comodidade nin o confort, pero sí a buscar ángulos un pouco máis interesantes no que eu escrevo, porque eu que escribía antes era moito máis negativo, me deixaba levar moito máis polo que eu cría, que falabas antes, non? E aquí, non, estou buscando outros ángulos, estou buscando construir en positivo, reitérome, estou buscando construir en positivo, sin imporme. Aquí Dan Lamy, que é o inmigrante nixeriano, apareceu como Dixie, apareceu da nada e porque el quixo, apareceu no bosque con un embrullo baixo do barazo. Que fai un home preto no bosque, en Vedra, nun lugar de Vedra, en Buxeiros, que fai aí? E non o sabía cando escribí. Apareceu a Elisa, despois a idea central era a Santa, a estatua da Virxe, da Santa, e apareceu. E enriqueceu, para min, fíxose moito máis interesante escrever grazas a Dan Lamy que seguir só a historia de abrirme como outros focos, penso que... Non, acaba, desculpa. Nada, que vivir nesa casa no medio de Buxeiros, no lugar de Buxeiros, en Pedra, que Elisa este isolada do mundo, ni moito menos. O mundo ven a ti. Sí, nese sentido vou, se te parece, introducir o tema seguinte, porque isto comentámolo tú e eu, non? Nunha ocasión, porque pasounos aos dous que hai unha certa tendencia na literatura galega, non? A falar do asunto do ambientación rural, dos romances, non? Como moitas veces
como se houvese moita literatura dun rural bucólico idealizado que non ten moito a ver coa realidade, non? E entón, cando nós escrevemos desde un rural que non é así bucólico, parece que resulta un pouco sorprendente, cando eu creo que non é tan pouco habitual, eu creo que é moito máis habitual do que realmente parece, non? Entón, eu quería tamén que comentases, non? Si esa... Porque, claro, as dúas novelas das que estamos falando, a primeira, Dixie e esta, teñen dúas ambientacións completamente diferentes. Dixie é un romance completamente urbano, de cidade, non? Urbano, aí nun porto, ademais, que tú coñeces ben e que Coñecía no pasado. Coñecías, tal vez agora, claro, xa estexa moito mudado a respeito daquilo que tú coñecías, non? Mas o ambiente séntese, non? Como ese ambiente urbano e este que é un ambiente rural, mas no que acontecen este tipo de cousas. E por eso eu creo que a personaxe, desculpa que non consigo repetir o nome, mas do migrante, non? Do migrante... Dan Lamy. Dan Lamy, de Dan Lamy, que esa personaxe pareceme unha personaxe moi xave nesta obra, porque, primeiro, porque coloca unha realidade existente común na Galiza, no rural galego, é dicir, existe migración africana traballando nos traballos de campo, non? Que tamén está aí, entón pode ser perfeitamente, pode acontecer perfeitamente, e despois porque tamén é un pouco esa idea de que porque o lugar sexa pequeno, porque o lugar sexa isolado, non significa que non suceda nada, non? Precisamente, aí aconteceron moitas cousas. Nesta aldeiña aconteceron moitas cousas. Nesta obra, nestes 7 días, sí, aconteceu moitísima cousa. E en 7 días, efectivamente, nunha aldeiña moi pequena e en 7 días, non? Sí, de Dan Lamy, despois, unha vez escrito, lembrei que tiña lido unha nova, non sei que xornal galego, sobre migrantes africanos traballando no rural e problemas de papéis, etc. E explotación. Non o fixen conscientemente, como dixen, pero, pois, claro, relacionei as dúas cousas, igual o meu subconsciente está metendo isto aquí. Eu non escribín sobre o rural, en 7 días con Elisa. Non escribín sobre o rural. Está ambientado nun lugar de Vedra, que desde a cidade se chama rural. Eu non pensei no rural, nin escollín o rural como ámbito. É a normalidade da Galiza. A ver, pasa que todos, que pasa, que viven nas cidades? Non, o sea, hai moita xente nas cidades, sí. Pero hai como un alleamento de cara ao rural e a temática do rural como se fose algo... Bueno, voume centrar, que senón me vou por outros lados, pero eu non escollín o rural, neste caso, de forma premeditada, Elisa decidiu que quería ir a vivir a non cidade. O termo que ela utilizaba, pois fala do rural, pero ela fala da non cidade. Ela quere fuxir no que ela está e considera que indo para ese rural vai encontrar outra cousa. Encontra outra cousa, pero non o que ela quería, nin o que si me imaginaba, non? Encontra outra cousa que xa veredes, que non é... E estáme pasando que dicía Raquel antes que podía pasar, que me estou indo por ali e a pregunta ia por alá. No rural, neste rural, perdón, xa recordo, neste rural pasa de todo. De feito, ás veces me dá a sensación de que podes vivir máis isolado na cidade, se tes vontade de vivir isolado na cidade, podes vivir perfectamente isolado. Vivir no rural non quere dicir que vivas en isolamento. Iso tamén é a tua vontade. No rural pasan moitísimas cousas. Outra cousa que queiras buscalas, ou as coñezas, ou saibas lelas, ou non. E para min, Elisa e Amalia, vou a reivindicar aquí, viven moi en conexión coa realidade e co tempo actual. E estou vendo agora unha pregunta de Andrés Sousa, as personaxes de 7 días refleten o seu tempo actual. Non o sei. Pero sí que viven cousas da actualidade nun lugar, teóricamente, onde vive moi pouca xente, onde se descruza de todo, porque estou pensando que digo para non facer spoiler. Sí, eu entendo iso, non? Que neste caso non hai moitos dados que é mellor non dicer, non? Exacto, sí. En varias ocasións a Elisa observa a Vía Láctea en Vedra, mírase a Vía Láctea, que é unha pasada pola noite, é precioso. E ela séntese no mundo, e séntese no mundo actual. Non lle extraña moito a situación de Lamy.
vive conectada con outras problemáticas, neste caso do agro, eucaliptización da Galiza, etc. Non vive para nada allea a todo iso que é un problema do urbano e do rural. Non, vive moi... Perdón, que ahora me estou aquí no arrebato de defensa. Sí, no, eu concordo completamente con iso a respecto da pregunta, non, que faz Andrés Sousa. Concordo que non só reflete, senón que é unha obra, non é que reflitan en sí mesmas o tempo actual, é que son persoas vivendo na contemporaneidade e viven exactamente unha diversidade de historias, non? E de conflitos e de preocupazóns e de tamén cousas boas, non é todo conflicto e preocupación, senón parece aquí, non? Desde un punto, non? Desde un lugar moi contemporáneo. Só a única situación é que viven en un lugar pequeno, non? Onde hai pouca xente, pero non hai moita diferenza, eso que dis tú, non? Con que a mesma historia puidese suceder nunha cidade. As formas en que sucedese serían de outra maneira, mas non hai esas diferenzas, non? Pola ambientación. Eu que non quero que caia a etiqueta, perdón, do rural sobre o libro, plazo. Claro. Como... Perdón, que te cortei. Non, ia dicir sobre iso, non? Que, claro, o problema das etiquetas é que normalmente espellan unha parte, depende onde foques, tú podes dicer que o libro é isto ou aquilo, porque de facto por eso comezaba a primeira pregunta sobre o tema do romance policial, porque depende onde foques a atención, podes dicer que é un romance policial, mas tamén podes dicer que é un romance de realismo social no sentido de que se reflite unha sociedade con conflictos sociais e con unha postura política a respeito deses conflictos sociais, non? Porque aínda que non sexa moito evidente, aínda que non a postura política non sexa feita dunha maneira directa, non? Hai un posicionamento, non? Estás escollendo uns lugares, non? Para falar, obviamente. Entón, por iso, que depende onde foques, pois a etiqueta é a que é. O que pasa é que a min interesábame que falases desa percepción que hai desde fora do tema do rural, non? E se para ti era se foi sorprendente ou non, porque para min foi, non? No caso de 7 días. Sí, para mí foi moi sorprendente. Eu esperaba, por exemplo, no teu libro, non? En Tempo Tardade. Sí, claro. Bueno, estou me metendo, pero sí que aí esperaba un pouco máis, non sei se ti o esperabas. Sí, claro, é que no meu é máis evidente, porque sí é un discurso sobre a forma de vida rural ou o que fica, non? O que resta da forma de vida rural do campo que eu viví, pero no teu non pareceume máis sorprendente por iso. Sí, eu viví moi pouco no rural, son dunha vila, son de Sanxenxo. Sí, hai xente de Sanxenxo, non sei, turistas, tamén hai xente nativa, e de feito Elisa de Sanxenxo tamén. Tamén é unha fuxida de Sanxenxo, como somos moitos refugiados en Compostela. E, ben, vou aproveitar que estás lendo aí a comentario da Alicia, estou te vendo fechar os olliños para ler o comentario de Alicia, para iso, que respondas a esa cuestión, se che parece. Sí, é certo. Non nos collen por ser marginais. Escollenos por estar lonxe de min, por forzar ese exercicio de empatía que falaba antes. Eu non considero que teña nada moi interesante a dicir desde a miña idade e a miña condición. Somos moitos homes de entre 35 e 55 anos falando e escrevendo desde nós. E creo que se eu podo achegar algo é facendo desde un exercicio de aprendizaxe e de un exercicio de empatía. E non... Si escollín voluntariamente a Elisa e a Mali, eso sí é certo. Manifestáronse así, pero non era neutro. Era forzarme a min a sair das miñas categorías nas que eu vivo un pouco etiquetado tamén. E creo, ademais, que esa escolla, non? Tamén
permite, o sea, creo eu, non? Que foi unha escolla que te permite de alguna maneira contar unha historia tamén dentro da normalidade do que pode pasar a calquera persoa, a persoas que normalmente son etiquetadas como marxinais, non? A ver se me explico. Quero dicer que era moito máis fácil escrever unha cousa pois, que problematizase a identidade da personaxe. E non é iso. A personaxe é como é, ten as súas características e despois pasanlle outras cousas, non? Ou digamos que o problema non é a identidade da personaxe. E iso é o que a mí me parece aquí onde eu che decía aquela cosa de como construir esa personaxe e esa idea da ética coa personaxe, non? Intento respirar desde dentro dela, meterme dentro, intentar sentirme dentro dela e non pensar en que é ou deixa de ser, sino pensar como persoa, intentar sentir sobre todo. E parto dai, non é máis. O sea, imagino, non podo partir tampouco do que eu coñezo de señoras de máis de 60 anos, da percepción que teño delas. Intento partir da persoa, non do estereotipo que eu teña da concepción que eu teña desas persoas. Intento partir de que son persoas como calquera outra, con as súas emocións e os seus pensamentos, a súa forma de razoar. A Male ten unha forma de razoar moi peculiar, que non é miña, é dela, pero sí intento non, é o que me gusta realmente non ter ideas preconcebidas, deixarme levar porque son persoas e nada máis. E xa que estamos aquí falando das personaxes, vou pasar xa para a seguinte cuestión que é como é unha saga familiar, veñen aí outras obras sobre alguén máis da familia, non veñen? Tes así algún proxecto? Si, todo ten a súa razón de ser e todo é o mesmo universo, todo o que escribín ata agora é o mesmo. Aquel libro non publicado que dicía primeiro Café, que escribía coa miña irmá Sandra, onde aparece Dixie, ata hoxe é todo o mesmo universo. Primeiro Café, Dixie Wonderland, paso a falar da familia de Dixie. En setembro espérase que saia na Través Editora a seguinte parte, por así decirlo, a continuación de 7 días con Elisa, que se vai chamar 1928 kilómetros, que non vou dicir de que vai, pero vamos dicir que aí arrisquei a escrever o que sempre quixen escrever, que foi unha road movie, que non sei que tal me quedaría, xa me diredes máis adiante. E despois tamén sairá este ano, non sei, supoño que terá finais de ano, o novelo, o romance co que gañei un éxito, un segundo premio na Semana do Libro de Compostela e que edita o Concello de Santiago e que ven sendo os protagonistas Chus e Salva, amigos íntimos de Salva, amigo íntimo de Dixie e que era os protagonistas Chus e Salva de Primeiro Café, aquel libro que non se publicou. E tamén se ambienta ao mesmo tempo na cronoloxía, está todo seguido e agora mesmo teño entre mans pois un libro que está moi verde e que sería como o final xa da saga familiar, probablemente, que sería o fin do tempo e que xa nos adianta cronolóxicamente e se vai para o futuro e a partir de aí espero cambiar de estilo e creo que vou ir para outros lares. E o de 1928 kilómetros segue a quen da familia? Alguén máis? Ou non se pode ser iso tamén? Sí, Amalia e Elisa nunha road movie. Sí, van á procura de algo que se desvela en 7 días con Elisa. Compran un mapa nunha gasolineira e se van desde Vedra a Bruxelas, en carro. Que ben, non sei ao resto aquí ao público, pero a mí xa me puxeche os dentes longos para esa seguinte entrega da saga familiar. Ben, eu non sei, estamos xa nas... Ben, aquí son 7:15, aí 8:15, non sei moi ben canto é o tempo esperado. Eu acabo de lembrar que esqueci de presentarte como autor biográficamente, pero agora xa non o vou facer porque finalizar pareceme un pouco feo finalizar con principio. Só quería, non sei, comentarche que a única cosa que me quedou por falar, que eu gostaba non de falar, é unha cuestión que ten que ver coa lingua, non? Que me parece que a túa lingua literaria é unha lingua
completamente fluida, pero ao mesmo tempo, non sei se dicer poética, porque eu non son crítica literaria e entón eu non sei expresarme en termos de crítica literaria, non? Pero teño a sensación de que para obras que funcionan tan ben narrativamente, é dicir, que a estrutura narrativa está clarísima, que funciona, que avanza, que te obriga ou te chama, non, para seguir lendo, ten unha delicadeza, non, na hora de usar a lingua literaria, pois que da que te quería parabenizar. Non sei se queres comentar algo non diso, pero só porque só por Este outro día podemos discutilo con viños, pero aí teño o conflito de... Ás veces me autocorrixo e pasome de poético. E entón, sí que gústame a poesía e non son poeta, non son capaz de escribir poesía e ás veces pois me disfruto na prosa e me poño na prosa a poetizar un poquinho. Pero... Ben, Alicia está abundando nisto que eu acabo de comentar, non? Que efectivamente ten momentos de pura poesía, pero teño que dicerche, Óscar, que eu creo que non exaxeras en ningún momento, dicer que ese traballo de corrección está ben feito, entón... Obrigado. Anteriormente, no, sí. Non sei se queres comentarlle algo máis a Alicia, pero... Obrigado, Alicia, por asistires desde Italia, sobre todo. Cando utilizo unha linguaxe máis poética, creo que estou buscando sempre a beleza. Síntome torpe escribindo, síntome moi torpe. E, de feito, as persoas que corrixen os meus libros xa valería para outra tertulia, outro faladoiro, e non tiranche, corríxenme moito. Obrigado, Xico. Oxalá nos vexamos en Santiago en breve. E, sí, e xa termino, que a xente xa ten que marchar, e... Sí, eu síntome que sempre estou buscando de unha forma ou doutra a beleza, pero non me sai e síntome bastante torpe. Pero seguirei intentando, continuarei aí intentando. Aquí as leitoras agradecemos que o sigas tentando a pesar de que te custe e, en fin, que non sei, creo que ben, voute por un pouco nun apuro, non tes que responder se non queres, pero creo que sintes unha certa incomodidade, non, con este estatuto de autor que, por exemplo, hoxe estás exercendo, non? Entón, non sei, quería preguntarche si que tal foi a experiencia de presentar isto, xa que foi a primeira vez, e comentarche que, bueno, que entendo esa incomodidade, non? Pero que eu sinto que é importante a presentarlle ao público, non? Cando o romance, pois, en fin, está nas librerías, é bon que as persoas oigan falar del, non? Para que sexa atractivo e a min pareceme que tes moitas cosas que decir que foi estupendo, así que, nada. Espero que sexa un pouco menos agora a incomodidade. Obrigado, Raquel. Sí, concordo contigo que está moi ben escoitar as persoas que escreven. Sigo sentíndome incómodo, pero grazas a ti, hoxe foi moi levadeiro e nada, contrátote para sempre. Nada, confiamos en que a través nos convide de novo, se algunha vez se puidese facer nun lugar onde nos poidamos verse en pantallas polo medio, sería xa perfeito e que poidamos falar deste e do seguinte, que vayamos acrescentando cada vez algo máis do que falar. Obrigadísimo, Raquel. Obrigada, Óscar. E Tiago. Obrigado, Tiago. Obrigado a Raquel e ao Óscar por esta magnífica apresentação. Fica o convite à audiência a adquirir este romance, também na nossa loja online. E fica também a referência que amanhã estaremos também aqui às 7h30 com a Teresa Moura e a tribo que conserva o Luma. Portanto, fica o convite para amanhã também aparecer. E obrigado uma vez mais à Raquel e ao Óscar. E um bom final de tarde. Obrigada, boa tarde a todo mundo. Boa tarde. Obrigado.